Despois das concentracións, moitas delas espontáneas, xurdidas a pasada fin de semana, tras a declaración de impacto ambiental positiva do proxecto de Altri, a Pobra acollerá este sábado unha multitudinaria movilización, convocada pola PDRA e apoiada por numerosas entidades e colectivos, coa plataforma Ulloa Viva e Mina Touro Pino Non á cabeza, reunirá na localidade de Barbanza a miles de persoas. Sairá ás 12 da mañá dende a rotonda da estación de autobuses e rematará na Praza do Emigrante coa lectura do manifesto. En paralelo, unhas 500 embarcacións acompañarán a marcha por mar saindo dende o Porto da Pobra ás 11:30. Ás 12 da mañá acudamos todos e todas á Pobra do Caramiñal para facernos oír unha vez máis e seguir berrando alto e claro Altri non, así como apoiar as nosas compañeiras e compañeiros da plataforma Mina de Touro o Pino Non. Os convocantes chaman a secundar esta movilización en contra de dous proxectos que teñen por obxectivo mudar o modelo de produción industrial de Galicia, deixando en mans de multinacionais que levan a riqueza para fora, pero deixan a contaminación na terra. É que este goberno quere mudar e convertir o noso país nunha terra de grandes industrias que só satisfacen a riqueza das multinacionales. E aquí non queda máis que só destrucción e contaminación. A pesar do golpe que supuxo a publicación no DOGA da Declaración de Impacto Ambiental Favorable, dende a plataforma entenden que aínda queda moito por dicir, posto que están pendentes as concesións de captación de auga e verteduras, a avaliación ambiental integrada, así como a aprobación do proxecto industrial e o seu financiamento. Que o partido aínda non está rematado. Pensamos que esta diapositiva é só un aspecto de todo o procedimento. Aínda queda pendente a concesión de aguas e de verteduras dependente de Aguas de Galicia, queda pendente a avaliación ambiental integrada, queda pendente a aprobación formal do proxecto industrial de Altri e, como xa indiquei, queda pendente a financiación. Confían en que a forte contestación social contribúa a parar un proxecto que, din, será desastroso para Galicia, non só a nivel medioambiental, senón tamén socioeconómico, poñendo en perigo miles de postos de traballo. A xente do mar responda e veña toda por completo porque vemos peligrar o noso sistema de vida. Así que por eso pedimos ao sector do mar todo, tanto da PE como da flote, como bateiro, como a todos, que o día 22 estén aquí todos para demostrar o poder que temos.